Entón, moi guai, pero aí ten con esas, de feito, con ese... Vale, esta parte con la camiseta por fuera y esta parte por dentro. Despois, cando sais, non hai maneira de que... Que la vexa. Entra en plano e sai. E ti hoxe non paraches de mirar para outras. Demais, ti sempre que saímos estás a mirar para outras. E xa rematamos, vale, chula? Sí, quedando con unha parella que se picou e entón levou o